Sobre el llibre, dic que és un llibre molt especial per a mi, perquè és el primer llibre que he escrit des que soc a Catalunya i que està molt marcat per aquest fet, no? En realitat és un llibre que parla d'una llar que és una suma d'espais i d'afectes, i aquesta ha estat una mica la meva vida fins ara. Falaba antes Matilde da importancia e da singularidade das editoras independentes, despois eu apuntaba a importancia das traduccións que non seguen un plan de política de asuntos que acompañan os asuntos exteriores, senón que neste caso responde máis ben o feito de contar con boas lectoras, non? E temos a Gonzalo, que non só non pasa por un momento medieval, sino por un momento Camp de Tarragona, que decide que se vai a traducir el mesmo o catalán. É unha ousadía infinita. Xa entras no capítulo autores galegos autotraducidos, Cunqueiro e Gonzalo Hermo. Ben, pois no meu caso, si, un libro que teóricamente está autotraducido, pero aquí en Petit Comité pode decir que é todo mentira, porque eu fixe unha primeira versión da traducción que depois pasou por Adrián, que despois pasou por Tina Vallés e que despois puxe o resultado que vedes aquí. O sea, que fixe unha primeira aproximación, non? Que é o que realmente podía facer. Soñar co vento. No meu soño máis antigo non existía o vento. A neve ocupaba entón o seu lugar, como nun principio do mundo. A perfecta solidez do branco brandindo a luz. Nun momento anterior, a orde das cousas. Un ruído xordo no canto das palabras. Unha forma elemental de permanencia. Recordo a sensación de plenitude, como se acontecese noutra vida. Despois, un corazón foime entregado para vencer o xeo. Alguén me dixo: este será en diante o teu nome. Herdarás unha casa, concebirás o lume, acollerás os teus defuntos baixo a terra, amarás a terra. Daquela o vento apareceu, e todo aconteceu ao mesmo tempo en todas partes. As árbores de inverno e o tempo das roseiras. O meu primeiro recordo é tentar escribir ese tremor. Por iso sei que tiven outras vidas, que habitei outros corpos, que fun a pedra, a flor, o río, a cousa, antes de aterrar aquí, coa pel curtida polo vento. Finalmente o corazón venceu a neve. Agora o meu fogar està no vento. El poeta va dir: és l'hora. L'estiu ha estat llarg i és el moment de deixar córrer el vent pels camps. Jo voldria escriure com ell, creient que hi ha alguna cosa que perdura en el temps, però sé que el bruc floreix sense causa, que el fruit del teix és vermell sense causa, que el vent corre pels camps quan acaba l'estiu i que no hi ha cap cel que el sostingui en el seu crit de vida contra la mort. Crec que podré saludar el moviment de l'aire contra l'herba sense causa. També és bonic escriure des d'aquí. També és bonic aprendre a acomiadar-se. Un texto produce prazer dun xeito radicalmente semellante a como se ama. Repara na rosa, vela, as súas pétalas pregadas formando unha coroa. Observa a ruta de cor que deseñan os seus orbes. Agora repara na espiña. Imagina o sangue, o corazón.